Estamos avaliando os daños para recuperar isto o antes posible, que foron daños moi cuantiosos e que ainda hoxe non temos o dato, porque están, digamos, facendo os cálculos. Aquí hai 4 pontes afectadas, 3 totalmente e unha que hai que reparar igual, ainda que non está totalmente afectada, máis todo o paseo de Xabre. Nesa línea, pois estamos hoxe aquí co presidente da Deputación, nesa coordinación necesaria para evaluar os desperfectos, para darlle solución antes posible.